Jugando con Fran Castaño, balón que se vai á esquerda con Mago de Corea. Kelvin, controla este copete, atención a Kelvin, e o balón que peta en Albor. Chega agora Felipe, move Santiago, que obertura, e o balón que non, pois lidera a segunda praza. E como decimos, nun partido entregado por ambos conxuntos, pero eso sí, o Cerceda pois debe mellorar un pouquiño